It ain't no use. Can't turn it loose. Loose. Can't turn it loose. It ain't no use. Can't turn it loose. Todo el mundo al suelo. kind of guy that tells you he's busy when all you really want to do is pay a little visit. He's always got a deadline, he's always got to work late. It ain't like you need a sign to get your priorities straight. We've been telling you for years that you need to wake up before it all passes into flash and you blame it on bad luck. You're stuck, so here's my advice. Clap your hands twice. Stop sticking to the wall like a powerful mob. Get your ass out there and go show who's boss. What? Uncross your arms, go ape shit crazy. Maybe you'll find yourself a lady, the woman of your dreams. It seems that a little goes a long way. Get them stiff arms wobbling and let your legs shake. Man, you've been living like you're in a coma. If you still ain't sure, then let me clap your hands for you. Let me clap your hands for you. Shall I clap your hands for you? Let me clap your hands for you. Watch out! Boy, we're coming out to get you. Hold up! You ain't going nowhere, mister. Stay down! Time to limber up and give in. This will only take a minute, but we'll change your life around. Watch out! Boy, we're coming out to get you. Hold up! You ain't going nowhere, mister. Stay down. It's time to limber up and give in. This will only take a minute, but we'll change your life around. A push in the right direction is all we really gave you. Now you got all the attention. Spotlight singles you out in the middle of the crowd, and the music dies for just a second. Suddenly it's gone from crickets to applause, and I'm struggling to catch a glimpse like 100 people fall. I must be dreaming, I can't believe what I'm seeing. But could it really be that you're getting down to the beat? And it's like a flip switch and your hips are taking over. You're throwing imaginary dice so fast that now you're nothing but a blur. I was sure that you'd be too afraid to cut loose, but here's proof that you're the one with all the moves. Honeys will be lining up for days to get a chance to be the Cher to your Sonny or the Keenan to your Kel. And now that you finally come out of your shell, you'll be the one asking them, shall I show you how it's done or shall I clap your hands for you? Well, shall I clap your hands for you? Din don din, señoras e señores, respetable público, apaguen os seus teléfonos móviles, axendas electrónicas e outras cousas do querer. Sit on my face and tell me that you love me. I'll sit on your face and tell you I love you too. I love to hear you moralize when I'm between your thighs. You blow me away. Sit on my face and let my lips embrace you. I'll sit on your face and then I love you truly. Life can be fine if we're not 69. If we sit on the face and the loss of the place of the night, till we're blown. Fein ist in the Falke, fein ist in the Faken. Ah, qué gusto. Gute Nacht. ¿Qué tal? Boa noite, buenas noches, bona nit, Gabón. Benvidos a esta gala Remember da Memoria do Carballo Interplaying. Aplausen! Supoño que sabedes quen son. Son un viaxeiro do tempo. Veño do pasado e son o voso futuro. O futuro moi chungo. No, agora en serio. Seguro que a estas alturas algún de vos está preguntando: que fai este tipo aquí? Iso, que fai este tipo aquí? Ah, sabía eu que había un. Pois verás, é unha sorpresa. Que non sei se sabes que este festival sempre está a última. E querían alguén que marcase tendencia en Europa. Un tremending topic. E digamos que eu son un pouco como os pantalóns de campana. Non os tires, só tes que esperar. Volverán a estar de moda. Ah, que se me esquecía. E tamén, porque o Carballo Interplayen está de aniversario. Ruten, por favor! 10 anos de festivales! Aplausen! Aplausen! Stop! Non, aplausen, aplausen, era bromen, aplausen, aplausen. Aplausen. Basten, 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 basten. Basten, basten, basten. Basten. Van Basten, un gran xogador de fútbol dos Países Baixos, en la que era máis ben tirando a alto. En fin, supoño que esta noite o que todo o mundo espera de min é que faga unha gala políticamente correcta. Sí, eu non prometo nada, pero vou facer un esforzo por ser equidistante, eh? Nin de esquerdas nin de dereitas, nin machista nin feminista, nin redondista nin terraplanista. Equidistante. Nin quente nin frío, nin frío nin calor, isto un capullo, agora é unha flor. Equidistante. Eu podo ser binario e non binario, fluido e non fluido, pansexual e asexuado, poliamoroso, casto, vicioso, tatuado, dilatado, mollado, centrifugado, aberto, pechado. Ah, mira, un diputado. Ah, non. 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 En definitiva, esta vai ser unha gala, como diría eu, inclusiva, moderna. Ah. É conceptual, unha gala el, ela, ele, todo xunto. Por qué? Porque xuntes máis fortes. Xuntos para gañar a vida día en día e hoxe e mañán tamén. Sí, basten, basten, basten. Por iso, esta noite, quería ter aquí comigo no escenario alguén de renome internacional no mundillo audiovisual. Preferiblemente vivo. Pero ninguén daba ese perfil top que o evento precisaba. Non é fácil estar á miña altura. Sí. Eh? Foi entón cando tiven que facer un alto no camiño. Pensar para finalmente facer o que facemos todos. Tirar de amigos. E seguro que algún de vos está pensando: "Que tipo de amigos?" Iso, que tipo de amigos? Ah, sabía eu. Quen? Ah, ti. Ai, sí, podo ir por aquí ou non hai luz? Non, non hai luz, non vou ir. A ver, que tipo de amigos? Pois, verás, é unha sorpresa. Resulta que eu coñezo a moita xente da profesión. Sí. Por qué? Pois porque temos Segunda Guerra Mundial ata na sopa. Eu xa non son real, son un malo de película. Creo que non entendiches. No. Explícome. Sen min non habería un Tarantino facendo Malditos Bastardos. Nin habería V, series de lagartos. Era de lagartos, non era de nazis. Na serie sí, na novela na que está baseada eran putos nazis. Nin habería La decisión de Sofí. Vou por alá, vou por aquí. Sofí, tes dous fillos, tes que escoller un. Sí, Sofí, é jodido, a vida é así. Sen min non habería un Chaplin xogando cun mundo balón. Eh? Ningún Evasión ou Victoria con Pelé e Sylvester Stallone. Ningún Spielberg facendo Indiana Jones. E podería poñer moitos máis exemplos, pero non o penso facer. Non, non o penso facer. Sí, por favor, faino, faino. Bueno, vale, veña, vai. A ver, vou poñer aquí. Vou contar unha anécdota. Ah. Outro día vi un cartel dun espectáculo titulado El diario de Ana Frank, el musical. Non sei se coñecedes o argumento. Por aí sí que o coñecen. Eu creo que non dá para musical. Pero, en fin, el mundo de los musicales se nos está yendo un pouco de las manos, pero ese é outro tema. Boa anécdota, pero importante que coñezades o argumento. Entrei. A actriz protagonista era tan mala, pero tan mala, cantaba tan mal, que cando os nazis entraban e preguntaban: "Onde está Ana?", o público todo berraba: "Atrás está, atrás". Cale va. Este chiste nunca funciona. Eu insisto en metelo, pero nunca funciona. En fin, o que quería dicir é que grazas a min tedes toda esa ficción. Así que esta noite quería ter un capricho e quería ter aquí conmigo alguén con forza, alguén capaz de loitar pola súa creación, pola súa idea audiovisual, a pesar de ter que lidiar con persoas tan cutres, trapalleiras e mandonas como a min. Como a min ou calquera produtora audiovisual, tampouco. Así que, señoras e señores, donas e cabaleiros, respectable público, alguén que fixo música do ruido, arte da violencia, alguén que fixo estética a miña falta de ética. Recibamos cun forte aplauso a actriz, cineasta e fotógrafa Leni Riefenstahl. Vor der Kaserne, vor dem großen Tor, Applaus! Stand eine Laterne und steht sie noch davor. So wollen wir uns da wiedersehen. Leni, bei der hola. Laterne. Hola. Non estarás piripi. Non. Guten Nacht. A min pasou o mesmo principio, pero tampouco funcionou. É que o alemán. Foi, non, é que fai aquí dano na gorxa. Boa noite a todos. E todas. O Carballo Interplay comezou a súa andadura no 2014. Moitas foron as series que se proxectaron nesta mesma sala donde nos encontramos agora. Quisemos rendirlle unha pequena homenaxe a todas. Dentro vídeo. A que ven esta música, Ruten? É que si, de música de enamorar, e non que De acordo. Como estás? Morta. Morta pero guapísima, eh? E supoño que encantada de estar aquí esta noite con toda esta xente no Carballo Interplay. De que vivirá esta xente de tantas series tan serio todo esto de Oh. series? Claro, perdoa, Leni, es que sin presentar e falar do vídeo, que parvo, claro. Acabamos de ver un vídeo recopilación de todas estas series, claro. Entón, a pregunta que xa fixo Leni, entón non ten moito sentido que faga eu, pero vou a facer, porque xa que estamos. Sí, porque a mí teño unha curiosidade. Claro, porque despois Teño unha idea. De todas estas series, a pregunta é, toda esta xente, de que vive? Esa era a pregunta. Que vive esta xente? Sí, de que vive? Será, Pois- eu que sei. Por Bueno, dicir da algo. igual, da igual. Da emoción, xa foi, da ilusión. Xa foi, pasou. Da ilusión. Pasou, foi así. Vive de moitas cousas. Como dicía, estás guapísima. E supoño que encantada de estar aquí esta noite no Carballo Interplaya. Bueno, non sei, despois de todas as longametraxes que dirixín, ti crees, Fito? Sí, ti crees? Ah, sí, señor. E te sigues así de guapísima e tan retranqueira como de costume, eh? Sí. Non sei se tes así ascendencia galega ou pode ser. Ana, agora que dis na miña linaxe, trace, pase, garase, personaxe. Ah, e Oliver Laxe. Lase, na miña linaxe hai alguén de lase. Ai, pois iso tes esa carraxe. Vanos matar por este guión, Leni. Sí. Aínda que no fondo non son máis que un moliño de pan. Eu son unha salchichota alemana, eh? Gracias. Ai, claro, Ruten, se tes outro mellor, dimo. Sí, en fin, eu creo que xa basten Sí, polo basten, momento basten, de podcast. basten. Entón, como, sí, teño aquí, vamos Sí, a ver, lee, a que, sí, non, vou ler. Ah, ahora creo que ven o vídeo deste de internet, verdad? Sí. Claro, porque este é un festival de cousas da internet, como saberedes. Entón, a pregunta que eu teño é, moi ben, pero quen é a internet? Así que decidimos tirar de arquivo e buscar tan fondo no noso arquivo que apareceron cintas VHS, beta, Gamma. casetes e outros formatos dos que non teño nin idea. Así que, por favor, o vídeo de quen a internet. E, compañeiros, non dilatamos máis este asunto que eu xa veño dilatado da casa. Dentro vídeo! Son internet. Dame aí unha pastilla que me doi a cabeza que te dediquei super tarde. Ei, quítame esta merda da cara. Ei, sí, son unha muller. A rede. Son total, global, plural, multicultural, moderna, visionaria, democrática. Falo todos os idiomas, resolvo todas as ecuacións, está todo na miña cabeza, absolutamente todo. Desde os arquivos segredos da CIA ata o prezo do maceteiro colgante Soccer de Ikea. 5,99. Tamén sei os plans segredos dos chinos para apoderarse do mundo, clásicos como a quen matou a Kennedy e cousas extrañas como a que ti, sí tío, que estás sentado na segunda fila, pois os cornos a túa moza cabeciña do terceiro e xa podías pasarlle o corrector o mail porque dá periña lelo, saber? E tamén sei quen vai gañar a serie mellor no Carballo Interplay. É unha serie que trata... Unha chamada de fijo. Non sei quen é, o gordo de Megaulou. Pois que se foda que abre o negocio, que é máis papista que o papa. A ese pillaron os yanquis, por listillo, por avaricioso. Non, é o galego da Xunta. Ai, que pesado, dille que estou saturada que me manda un mail. Que pardillo, teño 80 mails del na carpeta spam. Señora, unha llamada ao banco. Mail tamén. A ese vou mandar directamente á carpeta do lixo. Agora quere poñer límites para controlar os datos, a privacidade, bla, bla, bla. A min non me limita ninguén. Eu son Internet. Este é o mundo. Esta son eu. O mundo, eu. Antes tiñades que ir por aí mercando libros e manuais. Sen dúbida, son un avance. Hai un montón de xente masturbándose agora mesmo con esta parte do meu corpo, o que para min é un halago. Cando teño sexo con alguén, en vez de xemer, fago como a un router. Tacatá, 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 para que saiban que se están conectando a internet. Ei, unha aplicación nova do idiota de Mark Zuckerberg. A ver en que consiste. Guau! Consiste en ligar coa xente do teu propio edificio. Pois que pailán, porque onde vai que está inventado isto? Este chaval que clase de trauma infantil terá? Oh, por outra banda, Instagram, Follow, Tweet, Facebook, Flickr. Non lle podíades poñer outros nomes ás cousas. É que xa me tedes tola con esta linguaxe moderna. Señora, van a salir as entradas do concerto do Rolling Wichita en 3, 2, 1. Cada vez que estes tipos sacan unhas entradas á venda, teño un subidón. É como un orgasmo cibernético global. Trémeme as pernas de potencia e de satisfacción. Colgueime. Agora mesmo en Wall Street hai 5 tipos sufrindo un infarto de miocardio. Iso é o que teño, que se me saturades. Cólgome. E lío a parda. Estades enganchados, eh? Internet! Encantoume este vídeo. Como se chama esta chavala? Yolanda Muiño. Ah, quero facer streaming con ela. Sí, que xa fixen streaming antes de sair para presentar a gala, pero agora teño ganas outra vez. Non, vale. No. Que ia comentar. A ver, é que non me acaba de convencer a sintonía do programa. Entón estiven, mentres estábamos co vídeo de Yolanda, escribindo unha pequena letra. Sí? Sí. Entón, para avanzar un pouco, podo preguntar... Cando me miras, que ves? Un puto nazi. Correcto, claro. Pero quero dicir, de profesión. Un puto dictador. Ruten, por favor, méteme esa base. Vamos aí, máis alto. A ver. Son un dictador. É un dictador. Fago que me peta sen dar explicación. Son un tabeirón, un cocho, un cabrón. Você toca rosca, mañá roscón. Son un dictador. É un dictador. Fago que me peta sen maior preocupación. Son un tabeirón, un cocho, un cabrón. De comer judías, patacas e pimentón. Son un tío jeta, non levo careta. Os meus ollos xiran como unha ruleta. Eu son o primeiro, o último é o Z. Sempre estou maquinando algunha treta. Son un ser divino con careto de cretino. Son un tipo chulo, sei facelo pino. Ti és unha ra, eu son un sapo. Póntome quieta que levas un sopapo. Son un dictador. É un dictador. Fago que me sae da punta do collón. Son un tabeirón, un cocho, un cabrón. O sea, non é Guatemala, é Guatepeor. Son todo un artista, ti a miña paleta. O que necesites, doucho sen receta. Unha palabra miña move carros e carretas. Quero unha birra, dame un pouco de cerveza. Son branco como leite, pero quero ser albino. Nunca está de máis ter algún amigo. Quero ser ben parvo, pero teño un curro fino. Teño que beber, invitademe algún viño. Son un tío hortera con tatuaxe calavera. Son un tipo duro, sei dar leña. Miña lingua é viperina, non é de trapo. Son un ser malvado, son o mero saco. Son un dictador. É un dictador. Fago que me sai do 29 carallón. Son un tabeiro, un coche, un cabrón. Estou no Interplay, Eh? menudo movidón. Aí, sí. Ajá, mira, mira. Ah, tacón, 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 puta tacón. Moi ben, e como isto é un no parar, agora os primeiros premios da noite. Un aplausen a dous Alex, Alejandra Gómez e Alejandro Rodríguez. Membros do xurado, por favor. Hola, que tal? Escoitase? Sí, escoitase? Vale, pois nada, vou entregar o premio a mellor dirección. Joder, bueno, pero era para... Pois o premio a mellor dirección desta edición do Carballo Interplay é para Fake Life. Temos aquí un vídeo de agradecemento. Olá a todos, muito obrigado. Eu quero agradecer primeiramente ao festival e também ao júri por esse prêmio de melhor direção com Fake Live. É muito importante para mim, até porque Fake Live foi minha primeira direção da vida, então eu tenho um carinho muito especial por esse projeto. E claro, eu tenho que agradecer todas as pessoas que acreditaram nele, de coração, né? A minha equipe maravilhosa, a Fernanda, que foi a protagonista e produtora executiva que fez esse projeto acontecer, a Ju, ao Vitão, ao Maurício, ao Marcel, a Thaís, a Carlota e todo o elenco maravilhoso. Muito obrigado pela disponibilidade, né? Porque vocês sabem que eu sou muito intenso, a gente conversando horas e horas, bolando as coisas do projeto. E claro, agradecer também a minha família, em especial a minha avó, porque eu cuidei dela enquanto ela estava doente e foi nesse momento que eu estava escrevendo a série junto dela. E a gente, até quando a gente estreou a série, ganhou os primeiros prêmios, eu levei pra ela, dediquei eles a ela, dei pra elas os prêmios. E hoje, mesmo ela não estando mais aqui, eu sei que ela tem um carinho muito especial por tudo isso. Então, tudo que envolve Fake Live tem uma parte dela. Então, é pra ela também. E muito obrigado, ou melhor, muitas gracias. Tchau. Siempre he querido hacer esto. Y el premio a mejor guión es para It's Fine, I'm Fine. Entire team from It's Fine, I'm Fine would like to say a huge thank you. Thank you. Thank you. Thank you. I love this. For including us in your festival and giving us Best Script Award. Thank you. Thank you, Carballo Interplay. Notición! É que non sei se sabedes que esta gala estás emitindo por streaming. E acabo de recibir unha chamada para que vaya mañá a un programa de televisión, eh? Un programa de debate, como tertuliano. Estou aquí preparando argumentos, eh? E xa de paso, como teño moito punch, fui facendo un pouco de deporte. Mens sana, máis ou menos, in corpore sano. Eh? Outro día, aproveitando que xa estaba aquí en Carballo, tamén estive facendo un pouco de exercicio. Sí, fixen un maratón de series. Tedes moi boas series aquí, moi boas, todas boísimas. Pero a min, a que máis me gustou foi unha titulada Cuéntame. Cuéntame Que cómo te ha ido. ¡Vamos todos! En tu viajar por ese mundo de amor. Bueno, basten, que tampouco, no, basta, basta, basta. Basten. Basten. O mellor que funciona aquí é Cuéntame. Dicía que se ha perdido. Cuéntame. Menudo culebrón, digo. É que encántame. ¡Quieto todo el mundo! ¡Se sienten, coño! Encántame ese capítulo. Ai, a vosa historia é un circo de moito carallo. Sí. Pero, en fin, non vos preocupedes, eh? Que non estou aquí para dar unha lección de memoria histórica. Tampouco para falar da vosa transición modélica, por outro lado. Eh? Ai, teño que estirar, que estou así un pouco. Ah, sí. Un, dos. Que a gusto estou en Carballo. E na Galiza en xeral. É que ben se come. Que bonita es vuestra tierra. Que maravilla. Todo moi verde. Chove, certo, pero todo moi verde. Ah, sí. En comparación con Madrid, é que eu veño de Madrid, aquelo é un secarral. E últimamente estaba un pouco agobiado, porque agora aí demasiado nostálxico. Non podía estar tranquilo, non podía camiñar pola rúa, non podía ir ao supermercado, todo o día rodeado de fans, quitando fotos, bicando nenos, asinando autógrafos. Ah, a vida de famoso non é vida. Ai, e por iso agora estou aquí, sí. E xa que estou, vou sentar outra vez e contar unha pequena anécdota do que me pasou en Madrid, que ten moita coña. Que pasa? ¡Ei, quieto todo el mundo! ¡Alto aí! Se ti propós unha dictadura ideolóxica, nos propoñemos a dictadura dos sexos. Vamos a Perdón. secuestrar esta gala ahora mismo. Queda secuestrada esta gala, vamos aí, Jorge Boquete, maldita sexa. Vamos allá. Vamos Que pon aí? A Pero dereita. sexy, Boquete, A sexy. dereita, Ah, vamos. vale. Digo, pero a dereita non ten sentido ningún. Pero, ¿Qué tal, compañeros? Hola. Hola. Vale. Señoras e señores, os Porco Bravú. ¿Qué tal, chicos? Punch. Punch Boquete. Un pouco sexy, non? Republic of Dominica. Amphibia. Ai, justo este momento como de boxeo, non? Es la velada esto, de Es la repente. velada de Ibai de repente. No, A ver, pero non, temos algo que dicir. Venimos a hacer cosas. Temos no, algo no que venimos dicir. solo al cachondeo. Non, claro que non. Cuenta aí. A ver, o ano pasado presentámonos a gala, chamábase a Desfeita, e dá a sensación de que non lles gustou moito porque non queren que volvamos. Que Ya, digo, no les digo. Ah, yo creo que. Hai unha causa pendiente, non? Yo creo que fue a Xosé Regueira, que no le gustó. Non lle gustou a Xosé? Xosé. Sí. Bueno, da igual, non pasa nada. Non sabemos que pasou algo nesa gala pasou algo que quedamos mal. Deixamos contas pendentes. Sí. E temos que resolvelas. Temos que resolvelas porque quedamos mal cos padriños do festival, que non sei se sabedes quen son. Explícalles quen son os padriños Xente, antes de ver nada. Absolutamente descoñecida, non? Os padriños deste festival, non. Sí. Pero A mellor nunca. Non vamos a explicalo. Imos velo. Imos velo, sí. Estivemos buscando Fixemos research e Estuvemos que atopamos? buscando nos arquivos do Interplay e atopamos o primeiro vídeo dos padriños do festival. Dentro vídeo. Bueno, tenemos el gusto de anunciaros que somos los padrinos del Carballo Interplay. Que será del 24 al 27 de abril de este año y estaremos con todos vosotros. Vémonos en Carballo. Eu falo galego. Falo, pene. Que estás hablando? Ando aí a hablar. Falo galego. Un fortísimo aplauso para David David Sainz e Ceteres. Teresa Segura. Os padriños deste festival perderon rastas durante estes 10 anos. A ver, o ano pasado fixemos aí unha cousa que quedamos un pouco mal contigo, non? E contigo tamén. A ver, xa estou tirando todo por aquí, non pasa nada, eh? Podedes tirar o que queirades, Vale, empezamos sentaros por moi aquí. bien, empezamos moi bien isto. Bueno, vos de entrada, David e Tere, que non son galegos, non? Pero casi como se o foran xa. Entendedes ben galego. Sí. Sí, pero está feísimo como lo imitaba, está feísimo. Lo veo ahora. Bueno, me da pero vergüenza. eras muy joven, Tere. También. Pero imita, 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 por favor. No. Sí, no. Como, porque non? Yo sé. Os traemos aquí para concursar, ¿eh? O sea, vamos a poneros a prueba Claro. En un quiz tipo saber y ganar. O sea, Sí, va a temos estar un quiz tipo complicado. saber y ganar, pero o mellor de todo é que Ruth ten unha canción que é tipo concurso. Eso flipa. Esto es. Ahí está. Ya parece pasapalabra esto. Oh, boy. ¿Queréis jugar entonces? Isto é. Venga, vamos. Vamos allá, ¿no? ¿Quién sabe máis do CIP? Vamos allá. Vamos allá. Bueno, que esto es una aplicación interactiva, esto luego lo queremos vender. Non o fixemos nós, tamén vos digo, fixo Sandra ou Correcto. Leni Riefenstahl fixo isto. Primeira pregunta. ¿Cómo se llama el río que pasa por Carballo? ¿Miño, Anllóns o Amión? Non vos acordades? Hay una canción de Poetarras que le da nombre a este El río. río. O río Anllóns. Anllóns, seguro. No. Seguro, marcamos Anllóns, Tere. Sí, yo sí. Seguro. Que sí, para adelante. Miren, ahora caigo non aparece o cursor. Pero aquí temos o cursor, que mola bastante. Anllóns, marcamos Anllóns. Efectivamente, Correcto, no río Anllóns. Un aplauso para esta claro que xente, sí. maldita sexa. Claro que sí. Claro que sí. Río Anllóns, que o río Anllóns é un río moi bonito que temos aquí en Carballo. Mira como baila, señor. Oh. Antes, pero espera, antes. Bueno, Antes, esa antes, é a segunda bueno, pregunta, para pero que antes de todo, vayas pensando. o río Anllóns fixes famoso aquí en Carballo gracias a Poetarras. Acordadesvos daquel concerto de Poetarras? Non, Se acuerda Sí, me muchísimo, acuerdo. David. Da segunda edición, sí, Me acuerdo, me acuerdo. perfectamente. A mí era muy fan de Poetarras. Claro, Poetarras fixo aquí o seu segundo concierto, o primeiro pagado. Su primer concierto pagado, porque Sí. el Y primero, último, ¿no? El primero gratis fue con nosotros, luego aquí ya le pagaron, tío. Eso es verdad. Sí, o primeiro gratis foi na nave en Correcto, Coruña e correcto. o primeiro pagado foi aquí e fixeron a estrea da canción Anllóns. E por iso todos recordamos o Anllóns como algo bonito. Va, venga, vamos allá. Segunda pregunta. Nombre de la playa donde se celebra el campamento kamikaze. Trazo, Raxo, Razo, Razo. Razo. Bien jugado, muy Porque bien. Raxo sabes que es. jugado. Sí, de comer. E de papar. E papar. A Praia de Praia Razo, de Razo. fortísimo aplauso. 2 de 2. 2 de 2. 2 de 2. Oye, ¿qué se gana? ¿Qué se gana? Se gana ser los dignos padrinos de este Ah, festival, ¿no? claro, Digo, sí, digo claro. yo. Ahí lo pasamos muy bien. A ver, Sí, la verdad que muy crema eso. Sí. Este é o momento no que temos que recordar un pouco aquel día de dinosaurio. Bueno, aquel día, aqueles Aquella dous, semana, tres días. claro. Aquela semana. Aquel periplo. Sí. Aquella aventura. Foi dura, eh? No, pero fue muy guapa, ¿eh? ¿Os acordáis que llovía muchísimo? Sí, pero bueno, nos dio tregua, ¿eh? Nos dio tregua a nosotros, eh? Dio tregua, yo hice unos exteriores ahí. Sí. Este es un capítulo muy guay. David Sainz siempre decía, cabrones, vosotros siempre os apuntáis a los Mestre Mateo, pero nunca gano yo uno. A ver cuándo voy yo, yo gano. Y ahí E fue. gañaches. Y ganó Dinosaurio. Es verdad. Ahí está. Claro que sí, ahí está tienes tu David, Mestre claro que Mateo, sí. claro que sí. Nunca lo había celebrado aquí, ¿verdad? Claro que sí, un aplauso. Nunca pudimos celebrarlo. Venga, Es seguimos, verdad, ¿o qué? es verdad. Seguimos, seguimos. Uy, ¿En qué otro esta es edificio de Carballo Es para old schoolers. se Esta, es para la celebraban gente que vino aquí desde el aquellas principio. actividades? ¿En qué otro edificio? Ay, eso enfrente tiene una cafetería donde se desayuna muy bien. Es Donde verdad. nos Ahí te conocí, ¿eh? Sí. Es correcto. Y es verdad que fue, bueno, la ¿Cómo primera le vez que llam- te hice bullying. Ahí te parpadeé y Sí, dijiste. ahí dije, bien, tienes, ¿verdad? Esa fue la primera frase que te dije, ¿no? Te dije, tienes ojos de muñeca. Pero miradlos, de verdad, o sea. Los tiene, los Efectivamente, tiene. ¿cuál- qué? Una cámara operada. De hecho, me gusta mucho cuando Sí, por se tumba y los cierra y se levanta y los abre. favor. Joder, efectivamente. Efectivamente, es un problema que no puedo evitar. Despertarse con Quete es algo muy bonito. Es un problema que no puedo evitar. ¿Cómo se llama el edificio, Tere? Factum, Aforo o Forum. Que no os Forum. despiste las pestañas de boquete. ¿Forum? ¿Seguros? ¿Forum? Sí. ¡Márcalo! Vamos allá. Y clic. Oye, no, epa, dijiste, epa, ahí epa. está. Es muy de fray eso, eh. Correcto. Forum de Carballo, ahí está. Carballo. Que suba esa música, maldita sea. Que Bailamos suba un esa pouco tamén, ¿no? música. Claro que sí. Oh, bailas como en una story. Un pouco, ¿no? Tipo Arturo Valls o algo así. Pero con chistes malos. Tendrías que hacer un chiste como los de A ver, Hitler antes. Ningún dos que fixemos foi para o libro dos chistes, eh? Bueno, aquí vimos el primer código fuente, como lo hicisteis vosotros, el código fuente de Los Touriñán. vermú eran allí también. Los vermús eran allí, las charlas con Y bueno, Crea. todas las charlas. Y hicimos varias, incluso mesas redondas y tal. Estuvieron muy guay. Ahí se puso... Un curso hicimos. Y un curso entero. Bueno, y fue el plató del curso del Muerta al YouTuber, YouTuber, que foi o segundo que ano. fue una semana entera allí. Hicimos la serie prácticamente allí en el edificio. O sea que sí. Conocemos bien Carballo. ¿Para cuándo la rotonda de Tere y David? Yo sé. Unha rotonda molaba moito. Una Rotonda homenaje a dos hermanas, claro. Claro. Es algo que no Esa tenemos. alianza que tenemos. Unha rotonda como homenaxe está moi guai, eh? Pero veña, imos seguir. Pregunta número 4. ¿Quién presentó la primera gala del festival? Angélica y Opciones: Angélica y Roberta, Xosé Barato ou os É só irmáns vou dicir, Lumière. pensade o ben. No, Angélica y Roberta seguro. Pensadlo bien. Última respuesta. Sí, seguro. Seguro, seguro, David. ¿Seguro? Sí. Lo dice Tere y yo voy a muerto con ella, hermano. Pues... Pois Tere, dixo ben. ¡Correcto! Angélica y Roberta, maldita sexa. Angélica y Roberta. Por así decirlo, Angélica y Roberta, que el año pasado nos metimos con ellas. Sí, dijeron que no habíamos visto su serie, es mentira. La Sí vimos que sí, entera. la vimos entera y varias veces, además. Claro, y los Pero que la no vieron visteis, este año, la vieron. La vieron, la vimos para poder venir aquí este año. Los que se rieron diciendo, yo tampoco la vi, eres un matado. Claro, las tenéis que haber visto. Así que ponte al día. Porque es que además Angélica, Sandra y claro. Sonia, o sea, son las Sonia y Selena de las webseries Son de exactamente Galicia. igual, o sea, las reinas del verano verdad. y las madres de internet en Galicia. Efectivamente. De alguna forma. Las primeras ganadoras del Mestre Mestre Mateo Mateo. a webserie y las que nos Las que mejor se conservan del mundo, porque están igual. Mira, Ya, igual de joder, guapas. ya ves. La verdad Ya. que sí. Se notan los 10 años en todos menos en ellas. Ya ves. Es así. Pues seguimos entonces. Seguimos. Lleváis un pleno, chicos. O sea, Pleno, la rotonda cada vez está más cerca. A ver, esta está difícil, ¿eh? Mira, está ¿Cuál? difícil si nosotros no hubiésemos sido jurados de esta edición. Claro. Non caímos na conta diso. Ya. ¿Cuál fue Yo la diría primera que serie? es Ventura Time. Dirías, sí. Yo diría, los chavales al ¿Seguro? final, Sí. al final ganaron dinero y todo. Algo de pasta fixeron, eh? Están haciendo una película con Luis Tosar esta gente. Non será de Vaca Films, eh? Con Con Luis pareja Tosar. no, con Tosar. Correcto. Ahí Ventura está, Time, Orni de la Percebes, Urni claro que sí, que Percebes. no son de Stan, pero... Que luego tienen un bingo en la fiesta. O sea, pasaros después por la fiesta que van a hacer un bingo y... Bueno, este rollo de Es mirar verdad, así. ¿eh? El bingo luego. Bingo karaoke, pero no solo bingo. Que no es karaoke. No es, No es karaoke, es Es verdad. bingo solo. No sé quién dixo Son que las fora ganas que karaoke. tenemos de cantar. Pero bueno, podéis cantar, como me dijo Es antes. DJ bingo, ¿no? DJ bingo sería mejor. DJ bingo. DJ Bingo es muy buen nombre para un DJ. DJ Bingo, DJ bingo. DJ Bingo. Venga. Sempre acerta. Venga, pues vamos allá, seguimos. Bueno, a ver, ponme una difícil. Van Nada, difíciles agora, eh? A este ritmo lo O vais que a pasa que reventar. sí que sodes uns auténticos Hostia. Esta miuras es jodida. das webseries. Verdadero o falso. Entramos en... Yo estuve de jurado en la primera edición de eso. ¿Y ¿Cuándo fue? ¿Cuándo fue? Hace tres que no vengo, hace tres que... Pues... ¿Y no te acuerdas de esa serie que Lembras a serie que gañou nese ano, Tere? Claro. Puede ser 6 años, puede ser. Lo que pasa que el online no sé si hubo, que creo Hubo. que no. Sí, Hubo. También, pues ¿Verdadero? sí, puede ser. ¿Verdadero? ¿Sí? Verdadero. Última respuesta. ¿Seguro? ¿Verdadero? Sí, o 5 o 6. No, yo no, pero la sí verdad. puede ¿Sí? ser. ¿Verdadero? Aquí, o No, tempo. no va esto. O tempo xogou unha mala pasada. Feito... Eso es que falso. Ojo. Eso es que es Eso es falso, claro. Eso es que es falso, colega. Porque si Sí, no sí. habría salido un ups. Ay, Ocho. 8 ediciones. 8 ya. 8 edicións, Ostras. desde 2016. Y casi todas terminaron bien. Sí. Casi todas. Pues... Sí, casi todas. 8 ediciones. 8, sí, que el tiempo pasa volando. Sí. Pero sí. Pero bueno, vimos unas series, o sea, Cacola, Shan, Pringadas, Amnesia, Peter Brandon, ¿qué más? Me olvido Oh, de Peter algo. Brandon. Que non me acordo de todas, pero eso non digo todas. Ya. Son moitas, son Ya, oito me metí edicións. Eles pensaban que eran 6 porque son moitísimas. Me metí nun jardín del que Metiches a pata, del que no puedo pero bueno, salir. non pasa nada. Ah, ya no es pleno, Tere. Non é pleno, non é pleno. Yo Pero dije que hai cinco o seis, fíjate hai yo. cousas moi guais. Tú dos. Hai cousas moi Pero es guais. que, todavía. joder, pero sí. Vamos allá, seguimos adelante. Que si no, Sí, a ver. Sandra nos va a echar la bronca. A ver. Percebes y Grelos, que no la Burning Percebes. No. Percebes y Grelos, Carolina Iglesias participó. La aclaración, ¿no? Carolina Iglesias Vale, participó en 4 ediciones. Yo he estado con ella en 2. En 2, sí. Entonces, si ha venido a otras 2 que no hemos estado. Ah. ¿Qué decides? Yo digo que después, cuando empezó a ganar perras, dijo, subió el caché. Fue más Se cambió el nombre, tío. Fue más complicado traerla. Al principio era No, Percebes la y verdad es que no Grelos. lo sé. No, Nosotros hemos venido a 2. Hemos coincidido en 2 con ella. Bueno, si la de antes era falsa. Pero puede que también sea falsa porque sean 2. A ver, ¿no? queredes poñer o cursor en riba das respostas para Claro. saber cal é a Esa es la verdadeira? pista, claro. ¿Por qué se sale? Sí, claro, porque si falla no es, Ey, que no es. ves? Uy, Ah, no, no, ahora ahora las no, dos. ahora non se sabe. No hay pista. Verdadeiro ou falso, veña. Bueno, di. Decidide Es que bueno, hemos vale la online, bueno, es que no, tampoco sé si estuvo. Lembrade, No sé. se fallades, imos abrir unha Con ranura aquí e nosotros caedes. dos, por lo tanto, vamos a decir que es falso, ¿no? Por ejemplo, yo qué sé. No, David, Tiene no pinta de pasa verdadero, nada. pero venga, ya le he dado. ¿Sí? Venga. ¿Ves? Falso. Va, pero Correcto, falso. correcto. Un aplauso, É correcto. falso, que é certo que acertaches. Correcto. Muy bien, Tere. Claro que sí. Más, otra más de verdadero o falso. Mira Mira cómo cómo se aplaude. alegran ¿Qué la tal? gente Vamos a con los ponernos de antiguos. Yunga, ¿eh? Ojo. La gala de 2017, presentada por la actriz y presentadora Remedios ¿Azúcar o sal? ¿No? Cervantes. En vez de verdadero o falso. ¿Dónde- ¿Sal o azúcar? ¿Dónde quieres poner el fajo de billetes? Lo voy a poner en falso. En falso. Qué maravilla. Sí. Sí. Remedios Cervantes. Última respuesta, sí, falso, seguro, estáis convencidos. Ahora me hace dudar. Hostia, Remedios Cervantes. Al último segundo cambia, ¿verdadero? ¿No os imagináis a Remedios Cervantes tomando una caña ahí arriba y luego en la reserva? Lo cierto es que ahora me estás abriendo una puerta de la memoria. Que no, hombre. Venga, Falsedad. estará facililla. Es correcto. ¿Qué? ¿Es falso? Es falso. Con los sesiones determinados nos dejo plantados. Pues Sergio. Estaría guay esto que fuese así, ¿eh? Remedios Cervantes, ahí, ese hilo de... Estaría guapísimo tenerla aquí en el Pazo de la Cultura tomando cañas a Remedios Cervantes. O sea, Sí, por lo menos mandarle un WhatsApp y Propuesta decirle, "Hola, para el año que Remedios". viene. Propuesta para el año que viene. Que ¿Qué se nos venga. enseñas? Estamos hablando muy rápido. ¿Qué Igual. nos No enseña? hay No, signos. estamos hablando muy lento Claro. porque nos acaba de poner Manu que nos queda poco tiempo ya. Bueno, maravilloso. Pues mira, ahora tenemos un juego maravilloso que es ¿Quién es quién? Mola. Aquí va a haber un montón de peña que... Algunos no los sepáis. conoceréis, pero hay otros que... Ellos van a saber. Sí que vais a saber, porque el primero A ya es ver, sentenciado. tengo que decir que conocí el cannabis con 14 años. Molaría mucho eso. Y tuve una hija hace 2 y hasta ahí. ¿Sí? Pero esta persona yo creo que dejó huella A ver. en nuestros corazones. ¿Y es quién es? Este fulano? ¿Quién es esta tío? persona, por favor? Os La que estades risa. aí nas butacas, alguén se acorda? Decide sí ou ¿Alguien se acuerda? La Urnin se acuerda. Sí, ¿no? Espérate, este es el de... ¿Tú eres gato? No. No. Yo creo Es que pensas no. Feli. ¿Es? ¿Feli? Feli. ¿Félix? Félix. ¿Qué dice ahí la Urnin? Espérate, Félix. Es... Félix el gato, Félix el gato. Félix el gato. Al este home, agora damos a solución e explicamos un pouco porque senón isto é pura endogamia. Félix Mad, o Félix sea- Mad. Este señor montou na primeira edición, chegou aquí cunha web que se chamaba Webseries Spain. ¿Os acordáis, Sí. ¿os acordáis de Ah, Webseries Spain que hacía unos Sí, rankings hostia puta. de las reproducciones de todas las webseries que había en España en ese momento? Rollo, el último capítulo Y era amigo de Julio Garma. Y era muy amigo de Julio Garma. Era muy Lo amigo. recuerdo ahora perfectamente. Sí. Pero lo recordaba lo de gato. Pero no sé hasta dónde queréis hablar de este tema, ¿eh? También te digo. No. Está retransmitiéndose por streaming esto. O sea, Hola, pueden estar claro. Un saludo Julio a Garma y Félix, un saludo desde aquí. Sinceramente, despois de saber que tiña esta web que facía os rankings e todo isto, descubrimos que Félix Mad non era por Félix Madrid, era por Félix Loco. Porque estaba cucú. Seguimos adiante, maldita sexa, con ¿quién es esta persona? Vamos, esto es como de la Hombre, familia ya, Bruno ¿no? Martín. Hombre, pero Bruno Martín está Pero a ver, es que... Está mi Estaba crío. clarísimo, Pero explicad estaba a muy esta xente fácil. quen é Bruno. A Bruno Martín es director y actor. Bueno, para nosotros es actor, sobre todo. ¿Qué quieres? No sé que si hay algo turbio que quieres que cuente. Lo que tú quieras. Se lo pasa súper bien por la noche en Carballo. Un año Sobre especialmente todo cuando bueno. no viene la mujer, también te digo. Es verdad, sí. É verdad. Siempre viene la mujer. Y nada, es máximo hermano nuestro. Bruno, Lo que era quiero un auténtico crack, veu de alumno ao curso. Es verdad, al es verdad. campamento. Y te digo una cosa. Fue muy importante para nuestro proyecto Bruno porque cogió las riendas como alumno. Porque claro, yo no podía meterme en todo. Como alumno cogió las riendas de toda la postpro. Bueno, toda no, lo hicieron entre varios, pero como era el viejo, pues le hacían más caso. No, pero joder, es que es muy amigo nuestro. Vamos, yo hablé Ahora, con a él ver, esta semana. yo hablé antes de Fue ayer. padre hace un año, o sea, ya es- Ya estáis ahí todos. O sea, estamos todos en el club. En 10 años. Tenéis que Ahora, animaros. también te digo Nosotros que tenemos que habéis cogido alquilar- una foto, Bruno es más guapo que esta foto. ¿eh? A ver, en esta foto sí que es verdad que está ahí como un poco Está puesto como en plan- escondido, ¿no? Era para confundir, Sí, para ver sí, si lo confundíais con Joan Ah, Carlos. lo escondiste detrás para que yo no lo reconociera, ¿no? Tranquilo. Está camuflado. Vale, Para ojo, contar ojo un que pouco, ahora, para agrandar a lenda de Bruno. ahora viene una difícil, a ver Unha si, difícil, a ver ¿eh? si os acordáis de esta. Imos alá. Chan, chan, ¿quién es esta persona? Sara Soca. No, bro. Sara Socas, eh. Y se lo damos en 3, 2 1. Dice. Esta sé quién es, pero no sé. ¿Alguien se lo sabe por ahí, por el público? ¿Alguén sabe? ¿Alguien sabe? Charo López, claro que sí, Correcto. claro que sí. Charo López Sarasota, fonéticamente. Ahí está, Charo López, Charo López. Charo López era una risa, es verdad. Me acabo de acordar que además casi me meo en lo harto. En el show que montó, que fue muy, muy guay. Fue muy risa. El show de Pero este te digo año. una cosa, es que también vais a joder porque esa foto, tío... Para que no la reconozcáis, Charo claro. López está viendo esta foto y dice, en serio, de todo el show de hora y media, rajando aquí, cogisteis ese momento. Vale. Pero fue pionera en venir con su baby. En plan, Sí. Lo hizo este año Quique. Me acordaba de eso, sí. Sí. Bueno, Quique. Y Charo López, que vino eso en el festival, me parece que fue el año 2018. Que vino con Malena Pichot también, Malena Pichot. después de estrenar su show en Netflix. El primerito show que tuvo después de se lo estrenar en trajo a Netflix fue Carballo, aquí a o sea, Carballo. eso. De Argentina a Carballo. Sí. Bonito, ¿eh? Fue... Internet. ¿Esta ¿Quién qué es esta persona? Esta no os la vais a saber. Yo apuesto porque no os la sabéis esta. Joder. Yo creo que este año, no sé si estabais este año. No lo sabrían de no ser porque a lo mejor hay una pequeña Me cago etiqueta en ya la ves, fotografía. tío, ya ves. Bueno, no Moncu, pasa nada, ¿no? Moncu. No pasa nada. Vaya, ¿cómo has acertado, David? Era muy buena Moncu. música. Sí, es... Como sí, su- es Moncu, lo pone ahí, o sea... Es verdad que... ¿Pero a quién se te parecía? Pero no la conocimos, ¿eh? No voy a hacer ese chiste, pero es verdad que si no tuviera esa etiqueta hubiese pensado que es Zoe Kravitz. Es un poco Zoe Se Kravitz. Porque se un poco a parece, Zoe Kravitz. ¿verdad? Hombre, mola mucho, tiene un estilazo que te caga. Pero... Era una máquina, ¿eh? Sí, Y la monta, se pule a Zoe Moncupe. Porque buenas sesiones Yo a Bermú Zoe no la tuvimos. conozco, Sí. sinceramente. Buenas sesiones Bermú tuvimos por aquí. Y creo que ya está. Mira, ahí está- Se ha acabado. ahí está Julio Abonjo Ahí está describiendo. Julio Abonjo describiendo este show. Y es verdad, Julio. Pues, bueno, a -2. Yo creo que mantenéis el título de padrino. -1, ¿no? Bueno, -2. Un par de ellas. Sara Soca. Sara Socas. Yo creo que Charo López también habría dicho Sara Socas. Sí, yo creo que sí. Oye, para nosotros, que ya que estamos aquí lo decimos rápido, sigue siendo un honor formar parte de esto a este nivel, rollo, nos sacáis en una gala randommente, de alguna manera inventada. Y para nosotros es un honor seguir siendo aquí. Yo estoy pensando en empadronarme en Carballo, siempre lo digo y lo sigo pensando. Y nada, que muchas gracias siempre por tenernos en cuenta, ¿no? Sí, hombre, para nosotros es muy emocional volver después de 3 años de ausencia y reencontrarnos con un montón de gente y saber también que ha crecido y que de repente la familia crece, todos los invitados crecen y bueno. Nosotros, que nos crecemos de viejos también, también la familia esta nueva nos lo ha mostrado. Sí, y no, nada. Y José sigue ahí, y nuestro José. equipo José no envejece base tampoco. amigas ya, que también ¿No? son las que No, siguen no. tirando el carro, o sea que es muy guay, ¿no? José no envejece, pero José, ¿la rotonda para cuándo? Muchas gracias a todos. Aplauso para David. Aplauso para os padriños que demostraron que seguen sendo os mellores padriños do mundo. E nós, bueno, non pasa nada. Vale. E nós xa está, isto foi todo Sí, pola vamos nosa a ver. parte, así que damos paso ao xurado novo, novísimo. Son Xulia Lomba, César Rama y Xacobe Bruña. Hola. E o xurado novo quixo outorgar unha mención especial pola proposta innovadora a To Be Honest, to TBH. Con tal de non verte aquí, con tal de estar sen ti, viaxei a un lugar que a atmosfera está sen o dous por mí. Non me digas que sí, que podo ir para alí, es que aquí non hai fin, que estou moi arriba, demasiado. Gracias. Tal de estar sen ti, viaxei a un lugar no que a atmosfera Bueno, o xurado novo decidiu darlle o premio á mellor serie, en primer lugar, pronuncie como se pronuncie, a Fran Ginés. Es que aquí non hai fin, que estou moi arriba. Vai haber un vídeo ahora. Demasiado para mí. Hello, hi there. Thank you, first of all, thank you to the Carballo Festival for selecting us, and a big thank to the young jury for giving us the prize of best series for Frangine. Feels so good, so great, especially for all the team who work on that series, because yeah, it was a small budget and we shoot everything in 15 days for more than 2 hours of movies, so it was quite a challenge. And yeah, a big thanks to my producers, Jan Album from Belugatri and the RTBF, and also my partners in crime, my co-writers Stefan Ugartz and Anushka Walevic, my co-creator, co-writers, and also Julien Charpentier, the one and only DOP. And yeah, thank you to you. It's always a pleasure to create together. And thank you to all of you watching the series. Hope you will like it. And all the best for the festival and have a great night. Bye bye. Vale, para rematar, o premio do público é para a arte de ser mal pai. Moitas grazas a todos. Perfecto. Nada, moitas grazas a todos os que viñestes á proxección e votastes por nós, a todo o equipo, a Mirabeo, a toda a xente que estivo na rodaxe. É o primeiro premio que ganamos no Interplay. O sea, sí. Acabamos de estar hablando de que levamos 10 anos aquí, é a primeira vez que ganamos un premio. E mola moitísimo o premio do público, que sodes vos. Mola moito, tío, mola moito, moitísimas grazas. Este é o sitio no que por primeira vez nos sentimos profesionais algunha vez. Fixeches que o creamos. Entón, moitas grazas por iso. Necesitamos sitios como este para sentir iso, que somos profesionais e que sí se pode, maldita sexa. Imos aló! Grazas! Gracias. Vos sabedes que é unha webserie? Vostede sabe que é unha webserie? Non. Unha webserie, non. Ah, bueno, va. Vale. Rapaces, vos sabedes que é unha webserie? Nin idea. Sabes o que é unha webserie? Ou unha serie web? No. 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 Vos sabedes o que é unha webserie? Eu non. Eu tampouco, nada. Ni idea. Sabedes que é unha webserie? Non teño nin idea, iso que navego casi todo o mundo. Non, me interesa. Vostedes saben que é unha webserie? Webserie. Mira, ti poderías decirme que é unha webserie? Unha webserie? Ni puta idea. Webserie. Unha webserie ou serie web. Non. Pois non non pasa nada. Pois ten que vir ao Carballo Interplay. Ti sabes o que é unha webserie? Sí. Que? Pois é unha serie, por exemplo, que facedes vos de O Alcalde de Miñanco, que se emite por capítulos mediante internet. Sí. Sí. Moitas grazas. Ten as chaves, Roberta, vamos. Por aquí vaise pa centro urbano. Ti que é o futuro da humanidade. Cita. E casi non podo facer un podcast, Leni. O sea, antes saí un pouco trapalleiro, agora é que non, pero Está por aí a botella? Está ou non está? Leni, por Ostras, favor. Que levo aquí colgando? Non marches. Cuidado. Ai, la Cuidado coa Virgen. petaca. Ai, la Virgen. Cuidado, bebe viño, cuidado coa petaca, Leni. Ai. En fin. Carballo Interplay, hecha así. Non, por favor. O que, é que teño moitas cousas na cabeza, vale? Entón, o que quero dicir é que agora teño que dar paso a un vídeo resumo desta 10ª edición do Carballo Interplay. En compañeiros, xa non dilato máis. Dentro vídeo. Impresión foi ver estas banderolas aquí tan coloridas que queren decir que estamos de festa. Moitos parabéns ao Carballo Interplay, parabéns á equipa organizativa, obvio, e vémonos no seguinte. Para ali, es que aquí non hai fin, que estou moi arriba, demasiado para min. Con tal de non verte aquí, con tal de estar sen ti, viaxei ao lugar no que a atmosfera está sen codos pa min. Non me digas que sí, que podo ir para ali. Moltes felicitats per 10 anys més. Que estou moi arriba, demasiado para min. Toda la gente que mola de internet ha estado aquí, o sea que felicidades de verdad y por 10 años más. Felicidades, Carballo Interplay, son 10 años maravillosos. 1, 2, 3, man de mago. Felicidades. Felicidades, Carballo Interplay. Felicidades. El regalo es común, lo he elegido yo. No sé lo que es, pero lo he elegido yo. Feliz cumpleaños, Carballo Interplay. Non ves atrás, a que a vida é brutal. Non vas despertar, vas afogar en el parecer. Tes que bailar aquí, xa da igual. Vas afogar, non me ves atrás, que a vida é brutal. Feliz cumpleaños, Carballo Interplay, de parte de tus padrinos. Te hemos comprado un regalo, tienes que llegar porque lo pedimos por Amazon. Non parecer. Sí, hola de volta. Este bonito vídeo resumo acabo de enterarme un pouco do que é o Carballo Interplayen, pero non sei moito máis deste festival. Así que agora, por favor, pido que suba aquí ao escenario alguén que sabe disto e de moito máis. Por favor, que suba ao escenario Javi Camino. Javi. Non está Javi. Entón, que suba, por favor, Dani Viqueira. Dani, non estás tampouco. Non. En todo caso, era... Ah, sí que estás, Dani, acabo de ver. Perdón, era unha broma interna. Foi cosa de Manu e de Gonzalo. Pero, en fin, non, agora, en serio. Perdón, Dani, dixeron, se dis Dani, marcha. E digo que non marche, que aínda quedo mellor. Tontorrón. En fin, agora sí, se non queda máis remedio, Javi non está, Dani non quere subir. Que suba, por favor, Sonia Méndez! Ah, Sonia! É real ou é un contido digital? Agora o saberemos. Que fale, por favor. Mima. Claro que a mí o que me pasa é que despois de ver ese vídeo resumo, a verdade é que vexo dende fora e digo como foi posible, non? Que pasara todo isto aquí é bastante alucinante, a verdade. Creo que por aí, a eso. Estamos de Remember, estamos un pouco con melancolía, non? Porque fixemos 10 anos, entón eu quise traer un pouco aquí a Sonia do pasado. Esa é unha foto do ano 85, máis ou menos. Bueno, está sonando Pichis, temazo, por certo. Vale, pois cóntovos. Eu de pequena xa quería ser actriz, pensaba que de maior iba a vestir traxe de chaqueta e que viviría nun ático en Nova York. Non sei por qué, pero tiña así esa ilusión. Que coñecería moitísima xente molona e interesante, que tería unha vida emocionante e divertida. Todo iso penseino antes de que aparecese internet. Se a miña eu do pasado lle din que ia acabar dirixindo un festival de contidos digitais, non o creería. Moito menos que chegaría ás 10 edicións. Eu que son unha tía que naceu no ano 1980, de infancia e de adolescencia total e completamente analóxica pre-internet, boomer de manual, para min o futuro era pois viaxar en DeLoreans, por exemplo. Como ia imaginar eu, esa nena da foto con unha cinta VHS tras a espalda que acabaría dirixindo non unha, senón 10 edicións do Carballo Interplay? Por certo, a cinta fixen zoom e es de la Pantera Rosa. A miña primeira computadora chegou a casa no ano 1995. Era un aparato máxico que compartíamos eu e a miña irmán, non sabíamos nada. Bueno, eu sabía un pouco de MS2 porque fun a un cole así bastante moderno que daba clases de informática. Aprendimos o que era procesar texto, unha carpeta, un directorio, cousas que agora soan estúpidas, pero que para min foron unha completa aventura. E logo chegou internet. No ano 2001 foi cando fixen o meu primeiro correo electrónico dende un ciber da zona vella de Santiago de Compostela. Eu abrín para poder comunicarme cunha colega chilena que marchaba de volta ao seu país. Ela foi a que me dixo de abrir un correo electrónico, un mail, porque eu cos demais colegas seguía escribíndome por carta. Máis tarde chegaron as noites de chats, de Messenger e de Soulseek. Agora teño 42 anos e, bueno, nunca vivín nun ático en Nova York, pero facendo balance destes 10 anos podo dicirlle a esa rapaza dos 80 que facer o Interplay é moito máis emocionante e divertido que vivir nese ático. Non quero que en Nova York vivise aventuras tan molonas como as que teño vivido aquí. Quen lle ia decir a esa nena dos 80 que Carballo ia molar moitísimo máis que Nova York? E falando de xente molona e interesante, grazas, Xosé Regueira, por confiar en nós fai 10 anos e por seguir confiando. Porque lembro perfectamente cando cheguei ao teu despacho fai 10 anos, acompañado dunha colega que viña a pintar un mural, e, mira, aquí estamos a punto de rematar a 10ª edición do Interplay. Grazas por querer en nós, na creatividade, por deixarnos, sobre todo por iso, por deixarnos total liberdade. Grazas ao noso alcalde, Evencio Ferrero, ao Concello de Carballo, Maito Parga e Turismo Carballo. E, bueno, que vou dicir nun concello que ten de usuario de Instagram Carballo Mola. Tal cual. Grazas á Xunta de Galicia, Axencia Galega das Industrias Culturais, Área de Cultura da Diputación da Coruña, porque sen os moneis tampouco se podería facer. Os nosos patrocinadores, Crea e Proxecta, a Xamonería, American, Casino 1800, 1889, Vale Automotor e Río Sil. Bueno, ahora xa vou chorar, vale. No, grazas ao meu equipazo, porque isto é imposible, aquí hai un montón de xente traballando, sobre todo traballando con moitísimo amor e con moitísima ilusión e con moi bo rollo, así que pido aplauso e bo nomealos a todos para Ana Digital, Andrea Villa, Sandra Lesta, Isa Vila, Lara Campañó, Sara Ribeiro, Elena Mansino, Manuel Fuentes, Jorge Ayer, Miguel Silva, Aigui Boga, Víctor González, Sara Roca, Sara Piñeiro e Sara Herbón, os técnicos, que sempre se me esquece e este ano non se me vai esquecer, Iván e Gonzalo, Manuel Vidal, grazas de verdade a rapazas que estiveron todo o festival traducindo o festival á lingua de signos e facendo moitísimo máis accesible. E grazas aos voluntarios, que son estes rapaces e rapazas que veñen aquí a traballar gratis, a verdade. Sergio Mancebo, Ana María, Alicia Rodríguez, Lara Cancela, Nerea Blanco, Antía Amado, Sofía Periscal, Verónica da Silva, Lorena Balsa, Sara Luna, Xiana Fole, Laura Martínez, Miguel Rodríguez e Lara Camaño. Moitísimas gracias, rapaces, de verdad. E o Carballo Interplay é familia, e iso é o que facemos cada ano. Unha grande reunión familiar da familia que escollemos, a que nos cuida, coa que rimos e coa que compartimos. Unha familia que crece ano tras ano. Aos nosos queridos padriños David Sainz e Teresa Segura, bueno, que vou decir, este é a vosa casa, que por certo chorei antes co vídeo de Historia Interminable, David, capullo. Aos noso xurado, Burni Percebes, Alejandro Rodríguez e Alejandra Gómez, ao noso xurado novo, Xacobe Bruña, Sés e Xulia Lomba, aos nosos convidados e convidadas, Emato, Noel Ceballos, Ana Cuevas, Café Derby, Sara Seco, Mercé Silva, María Foscaldo, Carla e Marcos de Todo Mal, Estela Ortiz, Marta Salicru, María Yáñez, Iago Regueiro, Proyecto Una, Tomás Fuentes, Laura Márquez, Alba Riera, Xavi Troll, e que vou decir a todos, esto funciona así, Belén Puy, Muxía Vázquez, Hayden, seguro que me esquezo de alguén e despois me tengo que callar, Eira, Miguel Canalejo, Erika Irusta, Noelia Ramírez, Yaiza, Bea e Aida, rapazas da Cousa, Juan Manuel Cuellar de RTV Lab, Alberto Fernández de RTV Place, Alba Mancebo, José Pereira de CRTVG, Xulia Bonjo, que está facendo aquí esta maravillosa gala con DJ Ninguén de Ningures, tamén un aplauso para eles, jová, que están aí poniendo música, os Porco Bravú, todos e todas vos sodes xa unha grande familia do Interplay. Antes estaba falando con Andrea Villa, que é a xefa das actividades de todos estes días, que é unha pasada o que pasou aquí estes días porque se xuntaron moitas xeracións distintas, as boomers, X, millennials, centennials, os alfa. Todas e todos sodes familia Interplay e aquí teredes sempre a vosa casa. Grazas a todos e a todas as creadores e creadoras de series que vos presentaxedes a competición, os que fixechedes co proxecto de pitching, que este ano chegaron 18 proxectos de serie en lingua galega. A min, se puidera, produciríavos a todos. Non pode ser, pero faríao. E a todos os centros educativos que se animaron a presentar piezas no certame Dino Escolas. O ano pasado eu non salín aquí a facer discurso porque, non sei, me parece un pouco como old school e non me gusta moito, pero este ano decidín facelo porque son os 10 anos e como ano pasado non salín aquí, non puden adicarlle a edición a unha persona que formaba parte da nosa familia que non está e que botamos moito de menos, que é Pedro Brandariz. Así que dende aquí... O Carballo Interplay é aprendizaxe, é desvirtualizarse, é creación en galego, é unha festa, que virá agora a festa, por certo, é activismo, son as vosas series, é familia, é voso. Por outros 10 anos máis, longa vida ao Carballo Interplay, como mola Carballo, carallo. Así que dou paso a Xosé Regueira, concelleiro de Promoción Económica e Turismo de Carballo. Bueno, moi boa noite. Eu algo tamén teño que dicir. Tamén o ano pasado tiña vértigo, non puiden falar, vou a falar doble este ano. A Sonia, efectivamente, reiterar todos os parabéns que acaba de dar, moi merecidos todos, ademais, pero dicirlle que a confianza préstase e logo revalídase e gánase ano tras ano. Hoxe é boa mostra de que esa confianza está sobradamente ganada e nós aquí apostamos por 10 anos, 20 anos, 30 anos, todos os anos que sexa posible facer o Interplay en Carballo, porque ademais de ser un enorme festival, polo menos para nós é o, como dixen na apertura, é un espazo de liberdade, un espazo de democracia, un espacio de pluralidade e de respeto. Eso é moito máis incluso que un festival e que a creatividade, que está moi ben, pero sin eso non sirve para nada. E a David gustaríame dicirlle que en Carballo, como somos así un pouco chungos, cumplimos co que di a ONU e para ter unha rúa, unha rotonda, hai que levar morto 10 anos. Por que? Porque en Alemania a Adolfo, que anda por aí, quítanlle os recoñecementos inmediatamente, pero aquí, como moi ben dixo el, hai moita nostalxia e cóstanos un huevo retirarlle os acontecementos a persoas que ao mellor non nos merecen, non? E a proba témola todos os días. Polo tanto, como non lle podemos poñer unha rotonda, eu que si me ofrezo, se é posible, pintarlles un mural, que ademais aquí facémolo moi ben. Iso sí, non lle perdonaremos que non nos trouxeran o bolo, que son os padriños, e aquí en Carballo os padriños, o padriño e a madriña, traen o bolo para a próxima edición, xa o saben, non? En todo caso, o mural queda comprometido. Os Bravú dicirlles que eu son fan incondicional e, polo tanto, fagan o que fagan aquí encima, fagan o que fagan en calquer lado de Carballo, sempre me parecerá ben e sempre terán a miña complicidade. E xa por último quería dicir algo máis. Para a próxima edición, Sonia, a mí gustaría participar no Código Fonte Audiovisual, porque David e Teresa van flipar, porque eles falaban de dous canales, eu recordo un canal e medio, porque mediodía era carta de axuste e non había mando a distancia, polo tanto pode ser espectacular, xa vos lo digo. Bueno, vou pasar a entregar o premio. O premio ao mellor proxecto, ademais no que tuven a honra de participar como xurado, é para a moza que abortou e eu contou. Parabéns. Non está? Bueno, pois xa llo faremos chegar por mensaxería. Como teño certo enchufe, vou a dar dous. Supoño que... O premio á mellor serie galega, ex aequo, é para A arte de ser mal pai e Pringadas. Tal de estar sen ti, viaxei ao lugar que a atmosfera está sen todos por mí. Non me digas que sí, que podo ir para alí. Ves que aquí non hai fin, que estou moi arriba, demasiado para mí. Falo eu. Por culpa de Andrea agora mesmo estou un pouco borracha. Estamos un pouco, eu viñen de luto porque Pringada xa remata un pouco este primeiro e único ano de vida que tivo. Non escribín un discurso porque a última vez que o escribín saiume mal, non gañamos, así que non volvei a escribir nada. A verdade, cando comezamos este proxecto fai 2 anos, que estábamos recién saídas da Universidade de Santiago de Compostela, nunca esperábamos que Pringadas fora ter a acollida que tivo co público en xeral, pero sobre todo co público novo. Queremos agradecer a toda esa rapazada que veu e encheu teatros por toda Galicia para ver a nosa serie, a Uxía Vázquez, que estivo aquí como voluntaria e logo pois anduvo con nós facendo humor, que xa é casa do noso proxecto. Andrea Bife, a Lucía Estevez, a Sonia Méndez, a Sandra Leste, porque teño orgullo de que agora xa non son só referentes, senón tamén amigas. Con Pringadas, basicamente, o que queríamos facer é un pouco a nosa reivindicación de que o talento novo é hiperválido, é hipernecesario que en Galicia se fagan equipos no que podamos estar integrados, porque a canteira é o que precisa esta industria para poder seguir crecendo. E tamén que as nosas actrices novas podan ter personaxes válidos e non escritos por homes. E xa está. E sobre todo a Bea Villar, que é da máquina, vai gañar un Goya e que esta chica vai producir todos os proxectos do mundo e moitísimo máis. Mil grazas. Yo que felicidades a este equipo increíble también, con chicas más jóvenes que las nuestras, increíble, vamos. Toma, xurado novo tedes aquí tamén, xurado novo. Como mola Carballo, carallo. Pois iso é todo, moitísimas grazas, de verdade. Isto é un placer e un orgullo. Moitas grazas. E agora, con todos nós, Burni Percebes. Que atmosfera está sen o dous pa min. Boas noites, Carballo. Imos intentar falar en galego. O xurado decidiu, por decisión unánime, que o premio á mellor serie é para It's Fine, I'm Fine. Vídeo agradecimiento. Thank you so much, Carballo Interplay, for screening It's Fine, I'm Fine at the festival and for gifting us the award of Best Series. On behalf of the entire team, we are so grateful and so sad that we couldn't be there to experience it all in person with you. We're sending all our excitement for the festival from Australia. Enhoraboa por estos 10 anos, Carballo. Bo, basta que xa é tarde, sí. Ai, que non me podo resistir. Basta, Ruten, basta, por favor. A ver, creo que xa lle estou pillando o rollito ao festival. Así, non? A partir de agora vou vestir así, un pouco máis desenfadado, un pouco máis, non sei, Acorde cos tempos, moderno. Creo que con esta pinta podría pasar desapercibido en calquera sesión vermú. De feito, esta tarde estive na de Marta Sali Cru e ninguén dixo nada. Eh? En fin, a noite está a piques de rematar. Pero antes de que o faga, queda nada, tranquilos, queda nada. Pero antes de rematar, gustaríame facer con vos un experimento social. Non vos preocupedes. Se todo vai ben, ninguén vai sair ferido. Creo. Eh? Ruten, súbeme esa música de experimento social. Para este experimento, teño que baixar do escenario e buscar un voluntario, sí. Aí vou. Música e luz de sala, por favor. Ai. Hola. Non vale mirar para outro lado, senón este. Non. Ai. Non vos preocupedes que non podo pasar da terceira fila, non sei que dixo Gonzalo de que non había luz ou algo así. Moi ben. Supoño que a estas alturas algún de vos estáse preguntando: un experimento social. Un voluntario para qué? Iso, un voluntario para qué? Ajá, aquí que están falando. Sí, pois un voluntario. Perdón, molestei. Non te preocupes, non, mellor aquí non. Entón, quería dicir, un voluntario. No, que hai pinchos despois, hai que acabar. Tanto aplausen e tanta. Non, tampouco merece. Ai, llévame, señor. En fin, o do voluntario era un bello truco. É simplemente para aproveitar o voso nerviosismo, a vosa preocupación e a vosa angustia cando sabedes que non vos tocou a vos. Non, perdón, equivoqueime, non. Aproveitar o voso nerviosismo, a vosa preocupación, a vosa angustia e despois as vosas risas aliviadas cando sabedes que non vos tocou a vos pasar por ese mal trago. Ah, así é a democracia. Un é o que se jode e moitos son os que rin. Claro que moito peor é o capitalismo, no que un é o que ri e moitos son os que se joden. Sí. En fin, paseino moi ben esta noite, moitas grazas. E aproveitando os tempos mortos que tiña aí cambiándome e facendo pis, streaming, xuntei unhas poucas palabras en agradecemento a este bonito del Norte Festival. Estas palabras que xuntei levan por título O Carballo Interplay mola mogollón. Leni, por favor, acompáñame neste bonito tema. Ruten, méteme esa base que tanto me gusta. Por favor, pido a colaboración de todo o público. Todos. 3, 2, aí vamos. Estás listos? Eu non. Veña, esas palmas. Vamos. O Carballo Interplay mola mogollón. Unha boa idea, menudo movidón. O Carballo Interplay mola mogollón. Un feixe de series, é moita ficción. O Carballo Interplay mola mogollón. Contidos digitais temos un montón. O Carballo Interplay mola mogollón. Agora ser galego, sí que fardón. Agora ser galego, sí que fardón. Estou alucinando con este festivaleo. Quedei flipando, paseino de medo. Este festival é un sopro de aire fresco. Que aínda non acaba, que esta noite hai jaleo. Imos montar unha boa verbena. Aquí está o Interplay, Carballo é unha festa. Aquí está o Interplay, todos! Carballo é unha festa. Vamos todos, aquí está o Interplay. Carballo é unha festa. Aquí está o Interplay. Carballo é unha festa. Aquí está o Interplay. Carballo é unha festa. Isto é unha pasada, aínda non mo creo. Que cousa máis bonita, isto non te prezo. Este ano foi de todos o máis chulo. Carballo Interplay, Galiza para o mundo. Carballo Interplay, desde Galicia para el mundo. Síntome orgulloso, esta é a miña terra. Aquí está o Interplay, Carballo. Interplay. Carballo é unha festa. O Carballo Interplay mola mogollón. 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 Ajá. Moi ben. Ata aquí a 10ª edición do Festival Carballo Interplay. Agradecido público e tamén os que nos seguen desde a casa por streaming. Agora imos a tomar uns pinchos e lembrade que ás 12 no pub American temos o fantástico bingo con os Burning Percebes e... Pero antes queremos que todos, que subades por favor, aquí con nós para sacar unha bonita foto. Para foto finish e unha botar os danchis con Ningún DJ. Tremenda. Un aplauso a Ningún DJ. Bailar, bailar, malditos. Suban. Vamos. Animádevos. Subide. Arriba, arriba, arriba. One time lyrics, them must stick on your mind.